Ola, amigas e amigos de Poio. Xa sabedes quen son, verdad? O señor Apalpador, pandigueiro, apalpabarrigas, que veño das montañas de Lugo, do Caurel, dos Ancares e máis tamén das terras de Manzaneda en Ourense. Son a persoaxe do Nadal, que traía castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, porque Galiza había moita fame, moito frío. Hoxe estou aquí en Poio, estou en Combarro, nos orrios que cargaban tanta mantenza e tanta vida, para que vos tamén carguedes, como agasallo de Nadal, verbas, paisaxes, fervenzas, bidueiras, buxos, érbedos, que cuidede da natureza e que cuidede da vosa saúde. Xa sabes o que digo eu sempre, verdad? Lembrade, man na barriguinha e apalpa a barriga son. Apalpo a barriga camiña, man. E traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, moitos caldiños, sopas, moita cenoura, moita sabeduría, moitas verbas e coma non. Moitos contos, aí vos vai o conto deste ano, vale? Neninas e neniños de Poio. En principio éramos nós, as árbores das montañas. E despois chegaron os humanos. No principio convivimos. Nós éramos sombra e vos poesía. Os humanos esqueceron, taláronos, queimáronos. As árbores choramos. Ata que un neno de Poio de gran corazón ficou dormido á sombra dunha árbore que entrou dentro del. Cando despertou, decidiu plantarse. E cando todas as nenas e nenos ollaron como se plantaba, sabedes que aconteceu? Que decidiron tamén plantarse todas e todos. E plantáronse en contra das injusticias, en contra dos lumes, do lixo, en contra das guerras, en contra das violencias. E ese tempo chamámoslle esperanza. Eu desexo-vos a todos un bon Nadal como eu, cabaliño río olor do señor Apalpador, e incluso con un pouquiño de música, porque a música tamén é un agasallo. Como é o peitoque, hai o tedes, o meu corazón de árbore, escoitade. Dende Combarro, bo Nadal, feliz ano novo.